Así estaba o cruceiro da igrexa de Mourente hai uns meses e así se atopa na actualidade. A petición da veciñanza desta parroquia, a súa base desplazouse 50 centímetros e recuperáronse os 3 chanzos sobre os que orixinalmente se sostiña o fuste e a cruz. A base estaba totalmente movida e había que volver a asentala, entón os veciños reclamaron se podía mover uns centímetros porque, bueno, os días das festas pasa a procesión e necesitaba máis espacio. Entón, gestionamos coa Xunta con Patrimonio da Xunta de Galiza a posibilidade de mover, eles autorizárono, entón o que está facendo é volver a colocar todo o basamento, pero desplazado uns 50 centímetros. Ata este lugar desplazouse esta mañá a restauradora. Marta Díaz informou de todos os traballos que se levan feitos a toda agora e confirmou que o cruceiro contará cun novo Cristo. O que estamos facendo, fundamentalmente, é restaurar a vara e a cruz, que estaba rota en 1000 pedazos. Entón, se limpiose todo, puxéronse uns pernos para encaixar a vara, e despois a cruz teñamos un problema que tiña un Cristo que era de cemento, que estaba moi mal feito, non? Entón, falando con Patrimonio, pois fixose un Cristo novo, tamén de pedra. Entón, vai ter un Cristo novo, aparte de restauración que ten de toda a peza, non, entera. O Goberno municipal anunciou que a restauración estará finalizada a vindeira semana, unha noticia moi ben recibida entre os veciños de Mourente. Eu creo que sería unha cousa moi ben preparada, feita de momento, porque estamos esperando máis dun ano por isto, e sería unha satisfacción para toda a parroquia de ter o cruceiro preparado. Os veciños acordaron tamén colocar no interior deste basamento unha cápsula do tempo cun documento no que se recolla o fito tanto da recuperación da fisonomía orixinal como do desprazamento.